Son Manuel Figueiras, eu son ceramista oleiro e fago pezas utilitarias en grés, principalmente na roda. Bueno, pois eu, non tiña nada que ver con este mundo da cerámica. Pois mira, deu ser no 2008, 2007, unha cousa así. Estaba traballando pois nun centro ocupacional e unha das actividades que tiñan era cerámica. Entonces estaba dando un curso, un que hoxe en día é meu amigo, pero bueno, Nano Unzueta. Entón, pois un día chegueime ali, puxeme a fedellar a cerámica e desde aquela pois non a deixei. Un pouco eso. Ese basicamente. Eu uso barro de buño, pero fago mezclas para aguantar a temperatura que lle estou dando. Entón preparo un pouco a mezcla e nada, unha vez que temos a pasta ou a masa feita, pois nada, vai ao torno, fais a peza, despois deixase secar, depende do día ou do tempo que este afora. Despois faise o proceso de retorneado ou ben poñerlle unha asa ou estas cousas, outros toques. Despois eso deixase secar, despois vai unha vez ao forno e cozo en 950 grados. Sacamos a peza, despois doulle o esmalte e despois volvo a cocer outra vez a 1250 aproximadamente. Sempre te formas unha imaxe na cabeza cando estás empezando do que che vai sair, non? Entonces, digamos, o torno é máis fácil de controlar. Un esmalte depende de moitísimos factores, porque, por exemplo, eu cozo en reducción. Un día teslle o tiro un pouco aberto demais e cambiouche toda a fornada e ao mellor sacas unha caca, sabes? Bueno, unha caca, bueno, que é un desastre. Entonces é como moi frustrante, pero tamén ao revés, a veces hai cousas inesperadas. No fondo, a veces súfrelo, pero a veces disfrútalo como un rapaz. Outra cousa que me gusta da cerámica son as posibilidades de experimentación e de estar sempre aprendendo, sempre. Home, pois, para mí, Artesanía de Galicia, pois é unha marca conocida, establecida, que, bueno, sempre che aporta no sentido do marketing e de todo isto. Despois, bueno, tamén outras cousas, as feiras que organizan e todo isto, pois, tamén, por aí, pois, tamén penso que fa unha boa labor. Despois, pois, relacionarte cos compañeiros do mesmo sector, incluso de outros sectores, sempre aporta moitísimo, porque estamos moi sós no taller, sabes? Entón, cando te encontras con outros artesáns, estás nunha feira aburrido, empezas a falar de todo un pouco, e sobre todo, claro, falamos do noso oficio, e cada un do seu, non? Aportanche moitísimas cousas. E iso, claro, aí a Artesanía de Galicia pois, cumple unha función importante.